que supón a implicación da Deputación co seu campus, o campus da provincia de Ourense, que como xa temos manifestado, pois é un concepto de funcionamento, sen dúbida, é un espazo de captación de valor, de conocimiento, sobre todo de implicación co territorio. Sin dúbida, o temos claro desde a Deputación desde o minuto 1. Xa hai anos que a Deputación contribúe a implantación da Universidade aquí en Ourense, pero esa colaboración que renovamos ano a ano que se reflicte nos orzamentos xerais da Deputación e que neste caso, no correspondente ao ano 17, estamos a falar dunha cantidade de 220.000 euros, que supón un incremento con respecto ao ano anterior. Esa é a política, esa é a filosofía, seguir apoiando, seguir atento a calquera outra suxestión que durante o ano poida xurdir para novas oportunidades de colaboración, de cooperación, que é a palabra que máis debemos empregar, tendo en conta que o que buscamos é a defensa dos intereses xerais, de Ourense neste caso, na apertura dun campus como é, que está no camiño da excelencia.